E aquí estamos os do Luar de novo en directo ás 11 menos cuarto para iniciar Vai de Baile! Bueno, isto vai de sorpresa en sorpresa, porque como comprenderá, ni idea de todo. Bueno, sei que cumplo anos hoxe, pero... Bueno, seguimos con moito cariño, con moita música e alegría. Pero non se desvelou a incógnita da idade, non? Porque eso... Sí, soprou as velas. Sí. 69. 69. Estou me despedindo do 60. Pero Abur. hoxe non veo a sexóloga para decir nada ao respecto. Mira, mira. Bueno, veña,